los niños que vienen hoy, bueno, ya adolescentes, muy bien, son casi todos de Vilatuxe, menos uno que es de la Limo, una, ¿vale? Entonces nos van a escenificar una obra de teatro, que Coco, como tiene por título, explícanos un poquito, sí, Coco. Sí. Boa tarde. Vamos a facer unha obra de teatro original nosa que se chama De Domingo a Domingo e está ambientada na Galicia interior dos anos 50. Entonces trata da historia, vou ir explicando, eu vou facer de narrador para ir explicando de que trata, pero en grandes rasgos trata da historia de unha moza que está triste porque os pais queren a casar co rico do pueblo, que marchou a Barcelona, fixo cartos e volveu con cartos e a queren casar con ele, pero ela está namorada do máis pobre do pueblo, o máis pobre, o mudo, o Manolo o mudo que lle chama. É pobre, pero traballa moito, sempre ten pan, pero pas rico, non vai ser. Está enamorada dele, pero os pais queren casala co rico. Ui, que problema máis grande, porque está ela descorazonada, está destrozada. Menos mal que na aldea hai unha fama dunha cabaña, hai unha casiña onde vive unha famosa casamenteira. É como unha especie de meiga. E van falar con ela a ver se pode resolver a situación. E deso trata a obra. A ver se consiguen resolver a situación ou terán que casar con rico. Que tampouco é que sea porque vai a Barcelona, pero ela está enamorada, moi enamorada do seu Manolo o mudo. E Manolo é un home moi traballador, e Manolo está enamorado tamén dela. E o outro non, o outro vai vir cos cartos, ven por presumir de cartos, vai levar a muza e acabouse. E entonces hai que luchar a ver que van facer. Pois sobre eso trata. Este é un lavadeiro, o lavadeiro da parroquia, aí está, xa está moi mal. Claro, úsano moito, xa está moi usado, e aquí están os feitos, xa están secos nesta época do ano. E nada, pois a disfrutar da obra de teatro. Un aplauso para ele. Aquí temos a unha das mozas da aldea. Está lavando no lavadeiro. Pero, claro, todo sería normal se non fora porque hoxe é domingo. Non se lava os domingos. Vais a misa, non se vai lavar. Pero ela está lavando, non sabemos por qué. Vamos a ver que pasa. Gloriña, ¿qué haces lavando a estas horas? Dentro de nada empezará la misa de las 8. Tendrías que estar con tu madre para venir a la misa. Perdoe, don José. Promételle que terei tempo para ir á misa das 12. Pero hija, hoy tienes que lavar también. Hoy es el día del Señor. Xa lle dixen que iría á misa das 12. Pero mujer, los domingos hay que descansar el alma y limpiarla. La ropa puedo guardar para mañana. Cando estaban ali o cura intentando convencela de que fora pa misa, apareceu outra das mozas da aldea, a que chamaban Clariña. Cando veu a don José quixo escapar, pero... Vos días nos de Dios. Bos días, don José. Clariña, no me digas que tú también vienes a lavar hoy. Home, a non vai que lavar, ou? Da igual, é que sexa domingo. Clariña, pero la ropa guarda para mañana. Hoy es el día de lavar el alma. Mira, don José, tío que me lavar agora, porque miña nai está moi mal. Ela está a dormir. E se non me poño eu, que lavar a morea de roupa que sabe xuntar? Y luego tu padre. Vaya vostede ver se os nosos pais están na misa. Entón, de que axuden na casa, xa falaremos. Bueno, si vinieras, sería un verdadero milagro. Bueno, niñas, os espero a las 12. Me voy, que hace un rato que he dejado la iglesia abierta y ya estará llena de gente. Gordi,
que facelo xantar, sempre conseguimos que pensen outra vez. O fútbol, por exemplo. Ese xa non entra na cocina. Estaban preocupadas porque había unha amiga delas que se levaba moito con elas e había días que non a veían. Ai, que Xulia. Nin eu, sabes que lle pasará? Non sei. Claro é que non veña ni lavar. Pois a misa non virá tampouco. Sei que deixou un recado na miña casa de que ia vir agora a falar connosco, pero dubido que xa veña. É tarde. Estaban moi contentas lavando. Ora xa sabemos por que veñen lavar o domingo, pero van a explicar mellor agora. Estáse ben lavando o domingo, verdade, Floriña? Verdade. Por a semana isto está cheo de vellas latriqueiras de maldade. Tanta razón tes. E o domingo, por o menos, van a aplicar a igrexa. E nós estamos aquí tranquiliñas para falar das nosas cousas. A partir de agora, podría permitir lavar os domingos todas. Así, non tienen que tocar as vellas. Non o sei, Clariña. Os domingos son os días reservados para ir á igrexa. A misa podemos ir o sábado. Que manda? Que día vayamos imos rezar? Ou non, a amiga que estaban agardando por fin chegou, pero ten unha cara extraña. Nin siquiera lles dixo boa tarde, nin lles dixo hola, nin que tal. Xulia, que che pasa? Levas uns días dun extraño. Chamamos un nosco. Non se pode desaparecer así, Xulia. Somos as túas amigas, ou non? Estou descorazonada. Destrozada. Non sei que facer. Os meus pais agardaron un casorio entre Pepito Valdouro e máis eu. Nin me pediron opinión. Aí estiveron convencéndome que ese era o mellor partido para min, que se íamos vivir mellor. O que fixeron os teus pais non estivo ben. Pero Pepito Valdouro, o mozo é. Ten moitos cartos, é moito mozo que pretenden en toda a comarca. Que en case como el, dará unha fortuna. E podrás ir á cidade, un luxo. Sei non, pero eu odio, porque é un fachendoso e desprecia todo o que é a nosa aldea. E que máis ten? Eu penso que é afortunada. Imagínome como te debes de sentir. Pero Pepito Valdouro será un papabejas. Espera el rico millonario e collerase gusto. Xulia, adiantándose para diante do lavadeiro, pensativa. É que eu non podo casar con ele, e ademais non quero. Como que non podes? Eu, no teu canto, se estaría preparando todo con moita ilusión. O que pasa é que eu... estou namorada de outro home. Escoitáronse ao lonxe unha voz do pai de Clariña. Clara, Clariña, ven para casa que a tua nai xa despertou. Clariña, ven. Bueno, só veremos por la tarde, sí? Gloriña díxolle que se imaginaba como se debía sentir Xulia por ese sufrimento que estaban pasando. Imagíname como te debes de sentir. Mentres lavaban alegremente, bueno, alegremente non, Xulia estaba bastante triste porque a iban a casar cun home que ela non quería. Entrou un bo amigo da aldea, alguén que todos querían, Rafael, o que chamaba a xente da aldea o Tolón. Aí está o Tolón. Non lle chames así. Chámase Rafael. Hombre, todo o mundo se mete con ele. Home, di que non é moi listo, pero a mí parece un home encantador. E berraron moito a hora do falar porque o Tolón amendaba un pouco xordo tamén e falaban a berros todos. Hola, bonitas. Sabedes onde vai Clariña? Quero lle dar un piquiño e unha pola da fibro.
igual que unha pitiña coas súas plumiñas brancas que reflexan a luz do sol nos meus ollos. Ai, es un romántico, Rafael. Aí estaban falando así que o Tolón, Rafael, está enamorado da rapaza que se acaba de marchar, de Clariña. Ai, que cousas, como son os mozos. Mentras estaban ali, chegou a meiga da aldea, unha muller misteriosa que lle chamaban a casamenteira. Ora, rapaces, que facedes domingo aquí? Todos deben de estar na misa a esta hora. E vostede non tiña que estar tamén, señora Aurora. Eu xa deu na primeira hora co rosario. Agora teño que marchar, que teño moito que facer. Por certo, Xulia, oi falar na igrexa do teu casamento con Pepito Valdouro. Vostede tamén, señora Aurora, pensa que esta é unha grande noticia. Ai, que sei eu para que dado vir ao carto. Eu penso que ese acordo está moi ben, pero para outra moza, non para ti, Xulia. Ti mereces algo moito mellor que se dá un cartos egoísta. Entón, Xulia, indo cara diante do lavadeiro para poñerse á altura da casamenteira, díxolle que xa non aturaba máis. Xa non o aturo máis. Vostede ten boa zona como casamenteira, señora Aurora, e sabe ben que este pacto é unha barbaridade. Ademais, eu non podo casar con Pepito, é que non quero. Gloria lle dixo que tiña que aceptalo. Tes que aceptalo, Xulia. Nada podes facer para evitarlo. O Tolón dixo: Ai, se eu tivera tantos cartos como ten o Pepito ese, Clariña xa estaría casada comigo. Que non? Ai, si yo... Os cartos non matan o corazón. Canta razón tes, Gloriña. Pero dime, Xulia, que che pasa? Contame con confianza. É que o que pasa é que eu estou namorada de outro home. Pero sei que o noso nunca poderá ser. El ámame, pero os meus pais xamais o aceptarán. Xulia creía, Gloriña creía que sabía de quen falaba. Colleu a Xulia e fixo a cara adiante para falar todos ben adiante do lavadeiro e estar todos en liña de frente para escoitar o que Gloriña ia dicir. Ai, Xulia, creo que xa sei quen é. Esas miradas non se poden ocultar. Mas ademais eu estamos namoradas. Xulia, pero non te preocupes. Ese mozo é fantástico. Morreu a familia hai uns anos nun naufraxio candial a migrar ás Américas. El foi o único supervivinte. Perdeu a voz por trauma. Non ten un patacón, pero traballa arrea na aldea e será capaz de sacarvos adiante. Ten un futuro prometedor no pobo. E ademais, ele ainda non sabe do casamento. Pero vai se enterar. Vai se lle romper o corazón. O meu xa está destrozado. Gloriña emocionada dixo: sabíao. Sabíao, Manolo mudo, Manolo ti, eu xa o sabía, víase bolo na cara. Manolo é o meu mellor amigo. Nunca se burla de min por ser como sou. E permítolle que me chama Tolón. Así como vos lo permito a vos. Non me facedes a burla por ser como sou. A casamenteira pensativa avanzou e falando dixo: vaya cousas. Vaya cousas. Isto ten acontecido tantas veces, pasa sempre. E estes namoramentos intencionados só son vos para os consoutros, os que fan o trato, que comercian fillos por bens. Temos que trocar isto. Xulia, teño unha idea. Creo que sei o que podemos facer. Será difícil, pero bueno, un pouco de axuda conseguiremoslo. Sentaremos precedentes. Oh, a casamenteira ten un plan para cambiar as cousas. Eu creo que vai ser difícil. Xulia non estaba convencida. É que non sei se facer o seu plan, señora Aurora. Pero Tolón emocionouse. Veu que había unha oportunidade para ter un romance con Clariña e aproveitou. Eu quero axudar, pero cunha condición. Vostede tenme que axudar a que Clariña acepte de min un biquiño e un ramo de acilo. Ai, Rafael, es un caso, pero fasme moita falta para facer o meu plan. Veña, recollede, que imos á miña casa e de paso que vos conto un teciño, de paso que tomamos un teciño, contamos o meu plan. Pero, cando é o teu cumpleaños, Xulia? Pois a semana que ven. Pois de agasallo, de agasallo. E
alá foron a casa casamenteira para contarlle un plan para ver si consiguen que Xulia non se case con Pepito Baldouro, o rico que foi a Barcelona e volveu cho de cartos. A ver si consiguen que o romance con Manolo Mudo saia ben. E o lavadeiro aí quedou, en domingo, abandonado. Pero non tan abandonado porque alguén vai para a misa. Quen será? Para cantar como a miña, para cantar como canto, para cantar como a miña, non habrá na boca tanto. Son as máis anciás da aldea, María e Berta, unhas señoras que sempre están ao tanto de todo o que pasa na aldea. Porque estou preñado. Como? Embarazado? Pero Tolón, os homes non poden ter fillos, non poden quedar en estado, entendes? Tolón, tolón, tolón. Batiches coa túa amiga campar a igrexa. Estou preñado, vou ter un meniño. Pero que rastrillo! Pero eu non son Tolón, eu son Xulia. Escoitaches, Berta. O Tolón anda a ser Xulia e dixo que estaba embarazado. Ti crees que... O Tolón será pardo, pero é un mentireiro. E será de Manolo Mudo. Ai, espero que non. Que sexa do Pepito, porque senón... Imos procurar a Xulia, esa rapaza irresponsable. Pero ti crees que nos vai dicir algo? Mas lle vale, imos, amiga. Ai, vamos logo. Ai, Non abra la boca tanto, ay, la, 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 ay, la, la. Ay, la, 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 ay, la, la, ay, la, la, ay, la, la. Vaya, vaya, que cousas van pasar. E Clariña, pois vai lavar tamén no mismo domingo. Claro, aproveitan o domingo. Día grande. Aí está Clariña lavando. O que non sabe Clariña é o que se lle espera. Hola, Clariña. Que te pasa, Tolón? Que andas facendo? Veño para pedirche un bico O que? e darche esta fermosa pola de cibro. De fibro.
esta pola de acibro apañada especialmente para ti? Manquei a man para coller. Non! Bo, de que me serve que Xulia vai a ter un fillo se eu non teño un biquiño teu? Pensando do que acaba de escoitar, dixo: para que me sirve que Xulia vai a ter un fillo se eu non teño un bico teu? Eso é moi raro, moi raro, moi raro. Claro, ten que ver co plan da casamenteira, pero Xulia non sabía nada. Ahora, pensando e en voz moi alta, dixo: Que foi o que dixo o Tolón? Pareceu escoitar que Xulia vai ter un fillo. Pero será posible? Non. Iso é imposible. Ou non? Claro, pois estaba tan rara. E por iso vai casar con Pepito Baldouro. A que se vai armar. claro, ahora pensa que se vai casar con Pepito Baldouro porque está embarazada de Pepito Baldouro. O malo é que ahora por aí chega Manolo o Mudo. E ela pensa que Manolo Mudo, pois, foi cornudo. Bueno, vamos ver. Guapo, guapo varonil, bueno, é un mazo. Hola, Manolo, que ves? Vides a caposo por aí? Quero dicir, están desfalados. Eu podo entendelo. Que Xulia vai a casar por preñada quedar. La lecho que acaba de escoitar. A mí podemos dicir, entendo que se fora teu, os seus pais negaríanse. Pero digo eu, a vosa relación era tan pura. Eu creo que o Pepito ese... Pero Manolo, reacciona que isto é grave. Vou buscar a Gloria e que me contera, porque ti... Ai, Jesús! O pobre Manolo acaba de vir de traballar, de sachar duramente e acaba de enterarse de que Xulia, a súa namorada, está embarazada de Pepito Baldouro e por eso se vai casar con él e a vai levar a Barcelona. E el que estaba todo enamorado, pero pobriño, el non pode falar, pobre. Claro, que iba a facer? Está moi enfadado e moi triste tamén. Tiña tantas ganas de verte, Manolo. Ai, Manolo. As cousas moito trocaron dende hai unhas horas. Xa escoitarías por aí o rumor que corre sobre mí, non? Manolo. Agora non. Manolo, agora non. A ver, o que teño que dicirche é moi importante. Os meus pais trocaron un casorio entre Pepito Baldouro e máis eu. Sí, xa sei o que estás pensando. Pero eu nada podo facer contra os desexos dos meus pais. E así ten que ser, polo de agora. Pero bueno. Manolo non entendía nada. Só quería ver que Xulia estaba embarazada e estaba tan enfadado e indignado. Tens que entendelo. Eu non sabía que iso se podía facer. Ela confesoulle o seu amor, pero non podía loitar contra os desexos do seu pai. Quérote, pero é que tens que entendelo, Manolo. Todo moi ben, pero quen acaba de chegar á parroquia? Don Pepito! Ai, no, ai. Pero és un bruto, pero que fixeches, animal? Eu nunca pensei que fores así. Pero Que situación. Ai, no. Menos mal que chegou a casamenteira. Que te pasou a Pepito Baldouro? Este bruto deu pau nel, conteillo do casamento mañá. E pensaches na posibilidade de que escoitara o rumor que soltamos por aí que estás embarazada? Non, Xulia, fixeches mal. Tiñamos que lle contar despois, con calma. A ver, Manolo, que sabes? Parece mentira que estés namorado de Xulia e que non confíes nela. O do matrimonio é certo, pero argallamos un plan para romper o pacto. Argallamos que Xulia está embarazada. Sí, Manolo, que Xulia vai ter un meniño, un fillo teu. Queres seguir co meu plan? Se dá resultado, se sai a luz que o fillo que vas ter é de Manolo, teredes o camiño libre para o vosso romance e ata para casarvos. Como? Non apures por a reputación de Xulia, non te preocupes. Despois de que todo se arranxe, diremos que o do embarazo foi un
sen problema ningún. E xa me encargarei eu de que os teus pais vexan todas as virtudes que este rapaz ten. Pepito vai despertar, deberíamos marcharnos. Volamos logo, falamos noutro lugar. Pepito, recién chegado de Barcelona, chega a súa parroquia natal e o primeiro que recibe un golpe. ¡Cabrones! Estos frutiños da aldea. El anillo. Los zapatos italianos. Estos no saben lo que cuesta esto. Estas joyas que se compran en Barcelona son sensacionales. Nunca podrán llegar a ellas. Estos de la aldea, con sus vacas y sus carros, aún piensan que tendrán futuro. Bueno, me voy a casa de Clarilla a llevarle el anillo y el ramo a ella. Su padre quedará impresionado con este anillo. Me marcho. Alá vai directamente a casa dos pais de Xulia para pedirlle a man. Si ninguén o evita, me parece que Xulia vai ter que irse a Barcelona e Manolo Mudo vai quedar solo para sempre. ¡Qué barbaridad! Chegaron pasando polo lavadeiro, porque o lavadeiro era protagonista, e ben diante do lavadeiro falaron moi forte dos últimos chismorreos. Non polo creo que estás contando. O plan da señora Aurora casamenteira é moi bo, pero non se sabe como pode rematar. É moi escandaloso. Meu Deus. Entón Clariña preguntou se o fillo que agardaba a Xulia era de Manolo, porque ela non sabía. Entón, o fillo que vai de Xulia é de Manolo. Pois sí e non. A casamenteira trouxe un amigo seu que se fixe pasar por médico. Entón dixo que está embarazada Xulia de Manolo. Agora, arestora, están todos reunidos na casa dos pais de Xulia, menos Manolo. Pepito vai para pedir a man de Xulia cando entre a señora Aurora co doutor e digan que está embarazada Xulia de Manolo. Que situación? Sabedes como está a Xulia e os seus pais deben de estar escandalizados e ofendidos. Meu Deus. E o Tolón que tivo que ver en todo isto? Pois el foi quen correu a voz por toda a parroquia gracias a un trato que fixo coa casamenteira. Correr a voz por un picoteo é un acibro que che quere agasallar. Agora entendo todo. Pois non, Tolón, Rafael, é padre tontiño, inventa cousas, imagina cousas, fala cas pedras. E non quero nada con él. Pero Clariña, o amor é fermoso e en poucas ocasións é puro e sincero como é o do Tolón, que é a diario. Nin tola. Ese corrabade que me dedicou, entón sí que non saio de aquí nunca. Os mozos espantaríanse pensando que estou con Tolón. Pero, tanto como quero a Xulia, se o plan da señora casamenteira sairán, coida que acepte. Pero sen testemunhas, e guardar silencio por aí. Todo será por a felicidade de Xulia. Desvergonzada de Julia. ¿Y no va a tener un hijo con Manolo el Mudo? ¿Qué tienes? No le puedo ofrecer nada. Yo la puedo tratar como una señora. Tengo casas en Barcelona. Me codeo con Franco. La puedo tener como una señora. ¿Qué le puede dar él? Nada. Además, no era tan buena chica como decía. ¿Qué es eso de preñarse antes de casarse? Cando xa se marchaba, non sabía que facer co ramo nin co anel, e deixou no ali tirado ca primeira persona que atopou, vamos. Pero ollo que Clariña o seu único desexo era sair da aldea, e atopou a oportunidade. Pepito, si queres que te acompañe. Gracias polo ramo e o anel puede cocerte. Si quieres. Ai, non, alá vai con Pepito, pero o Tolón vai quedar triste. Ai.
Xulia dixo, que diga Xulia, no, Gloriña triste dixo. Está claro, non o podo creer. Pois eu quedaríame co Tolón, é tan boiño. Xulia, que che acontece que vas dando chouco? Todo o que planeou a señora Aurora deu resultado. Os pais queren todo o que ela lles contou. Quere matar a Manolo cando vexan, pero mañá o médico, que nin é médico nin é nada, e que é de Santiago, dirá que todo foi un erro e que non foi embarazada. O meu romance con Manolo xa é público. E os meus pais terán que aturalo. Pero bueno, todo sofrimento non é nada se poderei amar ao meu Manolo libremente. Bueno, voume e vémonos mañá. Chao! Chao. Tolón, porque xa se acabou todo, xa conseguiron arreglar o asunto. Xulia se vai quedar con... Xulia se queda con Manolo mudo, van ser felices, vanos apoiar a familia, e todo xa saiu, a casamenteira tivo éxito. Polo tanto, Tolón veu por o seu premio, un bico de Clariña, pero non sabe nada, el o pobre aínda. Todo saiu ben. Veño polo bico de Clariña. Onde está? Non, Tolón, témome que non vas ter nunca un bico de Clariña. E mellor será que tires eso e marches para a túa casa. Acompáñate se queres. Oh, que tristeza. Pero vos... Marcha, pero non marcha, non quere marchar, tá? Pode marchar, marchase todo triste pa súa casa, pobrecito. Quedou sin a súa namorada, por culpa dos cartos, como a sempre. Volveu para darlle un último bico a Gloriña, que é a súa verdadeira amiga. Alá vai o Tolón para darlle un bico a Gloriña, para darlle gracias por todo o seu apoio, porque son amigos. Mira como lle deu un bico a Gloriña, mira, mira. Tolón, dalle un bico a Gloriña, é a tua amiga. Ah, pero esa é Clariña, que pasou? Que? Non, Clariña, se che mandou a casamenteira, grazas, pero teño que ir para a miña casiña. Eu, no fondo, sempre quixen sentir cariño de bo e sincero, e fun cega todo este tempo. Agora sei que ese marimo que sempre quixen é o teu. Isto é o único que podo ofrecerche. Isto é máis un biquinho. Bueno, torto, nos vemos o domingo no lavadeiro. Os dous collidos da man puxéronse por diante do lavadeiro para mirar o atardecer e falar moi alto en frente do lavadeiro para que todo o mundo os vexa. O Pepito está casadeiro, é hecho un bo partido. El pode sacarte de aquí, que é o que sempre quixera. Eu non podo nin quero facer. Prefiro amar co corazón que co peto. Prefiro marchar aquí que avanzar sen rumbo. Pero, claro, Gloriña xa se marchaba con Pepito, pero Pepito se ve que foi un maleducado con ela e marchouse e preferiu quedar sin cartos pero co amor verdadeiro e ao final quedouse co Tolón. Que cousas pasan. Xa pasou unha semana e xa estamos en domingo outra vez. Que pasaría? Para cantar como a miña yala, non abra a boca tanto. Non abra a boca tanto, ai, ala, yala. Onde andará María? Ti moitos chismes que contar. Teria que rematar a guerra nos... Bueno, a parroquia non terá solucionado todo este asunto de Manolo ao mundo. Ai, teria que rematar a guerra nos que te escándalo maior. Ai, non. Cando chegou ao mar, o exterior cura, Caimán non era seu irmán. Pero igual que fixemos todo o posible para botalo de aquí. Grazas a aquele escándalo chegou a parroquia Don José, o mellor religioso que coñezo. Ai, até o irmán tan feito, non se parece nada a él. Que pasa iso aí, minha velha? Oiche só do embarazo de Xulia e Manolo Mudo.
Clariña. Hola, Gloriña, sabes algo de Clariña? Pois quedei con ela arestora aquí. Debe de estar a chegar. Pois entón agardaremos por ela. Hola, amigos. ¿Sabéis algo de Xulia? Pois a verdade é que eu non, supoño que logo virá. Manolo só sabe que romperon o pacto entre Xulia e Pepito. Pero eu sei máis que ele sobre o seu propio futuro. Que facedes hoxe domingo aquí? Veña todos para a misa! Ai... Non quedaches hoxe con Manolo para contarlle que xa podedes facer público o vosso romance? Quedei, pero quedei con ir só, non con todos vós. Eu quero ver a cara do Manolo. Esta semana foi modelo para todos, sobre todo a parte de historia. E somos outros amigas e queremos o mellor para ti. Sí, eu xa vexo que ti que escolliches o mellor, Noraboa. De repente Manolo, que botou facendo un traballo en Castro toda a semana, chegou e quedou asombrado con todo o que atopou porque non se enterou de nada da historia. Manolo! Xa está todo arranxado. Xa non casarei con Pepito. Foi difícil aturar aos meus pais, pero cando chegou o médico da señora Aurora, todo se solucionou. Quédate. Que dixo? Non escoitamos. Que lle dixo Manolo? Ámote, Xulia. Que dixo o mudo? Ámote, Xulia. Manolo, falaches. Obxectivo cumprido! Isto é fantástico, increíble. Unha vez de domingo a veciña chamou tan bonita. Manolo e Xulia somos meus amigos de verdade. Pero vamos a ver, eu non entendo nada. Como que falou o mudo? Vamos a ver. Manolo, que todos estaban asombrados mirando para Manolo porque eso de que falara. Manolo púxose no medio de todos. Ven adiante. Non sabían por que se poñía así todo ceremonial. Mirou de frente para o público. Claro. E dixo fortemente. Antes non era capaz de falar. E agora podería repetir o teu nome durante séculos. Claro que, se queres casar comigo, Xulia. E púxose de xeonllos diante dela. Xulia, queres casar comigo? Sempre quixen, Manolo, sempre quixen. Claro, Manolo, como morreran os seus pais cando iban en barco cara a América, morreran nun naufraxio, Manolo, que era un neno, quedou sin fala do trauma. E agora, con esta alegría tan grande que lle acaban de dar, poido falar outra vez. Que cousas! Necesitamos unhos padriños para a boda. E quero que estes, os nosos amigos, estean con nós sempre. Manolo e Xulia necesitan padriños para a boda. Un padriño bo, inteligente, responsable e que teña a moza máis guapa da comarca, ademais de Xulia, claro. Que tal vos parece un tal Rafael? Vostede tamén, señora Aurora. Xa pensaba eu. Ai, Rafael, que si que és un amigo. Entón dixo Rafael, super emocionado. Adornarei a igrexa de infinitas polas de cibro. Conseguiron todo. Conseguiron que don Pepito se marchara para Barcelona, que Xulia se enamorara de Manolo e que Tolón se enamorara de Clariña. Todos felices. E así viviron os domingos todos. E chamaron a unha das vellas famosas na comarca para que lles dera a bendición no matrimonio. Berta! Ai, que pasaba? Contade a historia, que ela non Ao final cásanse. Ai, pero que querí! Pero volte, non te igual, primeiro critica a agora felicita. Ai. E foron felices e comeron perdices. Bueno, que van comer? E comeron un bo cocido.
a maior parte dos seus cartos que gañou en Barcelona, montar unha escuelita con nenos. Un aplauso para o noso amigo. Las palabras, señor futuro alcalde del pueblo. Bueno, gustou-vos a todos? Moi ben, gustou? La verdad, queríamos obsequiaros con unos detallitos que hicieron aquí los mayores en el taller de manualidades. Ai, moitas gracias. Podéis ayudar a... Ai, que bonito, non esperábamos, ai que ben. Pues, hombre, Para las chicas, para los chicos para que lean un marcapáginas. muy bien. Ai, que bonito, por favor. Pero é chica. Non, este É chica. É unha das bellas, é unha das bellas. É que unha gran actriz fai de chica e de chico. A mí me la coló. Bravo! Nada, vosotros. Bueno, é un aplauso a vos porque sodes maravillosos. Moitas gracias. Nada, vosotros por venir un año más. Podo decir algo? Sí, quere decir algo a señora casamenteira. Hoxe temos a Débora, a Clariña de cumpleanos, e queremos que todos nos axudedes a cantar o cumpleaños feliz. Que somos 18. Bravo, 18 anos, vai cumplir. Bueno, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos, cumpleaños feliz. Mirad cómo se emociona. Bueno, para finalizar esto, decirvos que disculpad un pouco se tiveron os nosos errores. Isto facémoslo así como podemos porque cada un está estudiando por un sitio. Bueno, veses o noso esforzo aquí un pouco reflexado, Señor, pero claro que sí. pídovos un aplauso para Coco porque sin él non sabíamos. Coco, mira a cámara. Gracias. Gracias, é a miña labor, é a miña Bueno, labor. e as nais tamén, que están aí acompañándome. Gracias. Gracias a todos e feliz ano, que vai ser un ano moi bonito, xa verán como si. Ojalá, igualmente. Fai falta que sea un ano bonito. Moitas gracias. Vamos a recoller xa.